Bueno, como dixo Óscar na presentación, vou facer unha pequena representación dos instrumentos pobres e decir un pouco que hai varias hipótesis do porqué estes útiles ligados ás labouras e ás faenas e os traballos cos cales aos nosos antepasados facían música eran coñecidos como instrumentos pobres. Unha das hipótesis era porque eran tansidos no eido das clases máis humildes, con menos recursos para facerse con instrumentos comuns. Empecé a tocar con un testo e unha fouce que eran un conxunto de útiles empregados no botifora do Meleiro, na construción do palleiro da erva seca. Despois de construir o palleiro, facían unha caldeirada normalmente aquí no sur de Galiza, acostumado a facela de galo, e logo, a xeito de ritual, tansían o texto e a fouce como o viste representado aí un momento. Vou facer agora unha peza con unha gaitela feita con un corno de vaca e un cantor de cana que era moi empregado polos avisadores. Aquí cheguei, aquí me mandaron vir, aquí está meu corazón, se o queredes recibir. Vimo Concello de Poio, invitaronme a tocar. Vimo Concello de Poio, non o podrei olvidar. Ese aplauso. A vasoira e o cazo son, aínda hoxe, foron útiles, indispensables en calquer casa e tamén o foron os muiños para xuntar a fariña no pé da moa e o cazo para encher os sacos da fariña. Con eles se tansía desta maneira.
matado por